No, bueno. Vamos a ver, non se queda baleiro, non. O que quedan baleiras son as ideas que teñen vostedes na cabeza. Cando traen esta iniciativa que non ten ningún sentido e que responde, como dixo o voceiro do BNG, a unha farsa, unha pantomima que traen vostedes aquí, porque foi unha filtración dun medio de comunicación e vostedes converteron en lei, en casus belli, o tema de traer aquí Álvaro Cunqueiro. Flaco favor lle fan vostedes a traer un escritor universal, de talla universal, como Álvaro Cunqueiro para esta iniciativa. Flaco favor lle fan. Porque foi unha farsa traída por un medio de comunicación e para desacreditar unha opción política. E por iso traen vostedes aquí. E nós non imos participar nunha farsa que ademais foi xa dito aquí, en que a propia directora da Cátedra de Memoria Histórica da Universidade de Complutense dixo que ese listaxe, esa listaxe na que aparecían escritores como Gerardo Diego tamén, lóxicamente, Álvaro Cunqueiro, pois non obedecía a súa autoría. E a propia alcaldesa xa dixo o que dixo, é dicir, e non se procedeu, pero había outras rúas, arriba España, General Millán Astrai, etc. Outras rúas que sí responden a esa memoria que vostedes queren manter intacta en todo o Estado español. Por lo tanto, nós non imos entrar nunha iniciativa que obedece a unha filtración interesada dun medio de comunicación, porque eso é política sin ética. É o que traen vostedes. Así se está facendo a política hoxendía neste Parlamento. En base a filtracións interesadas de medios de comunicación, aí actuamos. Pois nós non imos facer iso. E como dixo Benedetti, el olvido está lleno de memoria. El olvido está lleno de memoria. Eso dixo o poeta Benedetti. E aplícase perfectamente a vostedes. Lean, senón o informe de Pablo de Brief, 22 de xullo 2014, relator especial sobre a promoción da verdade, a xustiza, a reparación e as garantías de non repetición. Lean ese informe e as 20 recomendacións que fai o Estado español para cumprir precisamente coa verdade, coa xustiza, coa reparación e as garantías de non repetición, porque vostedes incumpriron sistemáticamente unha lei que para nós xa foi cativa, a lei de memoria histórica. Eso que hai que ver. Vostedes non salporizaron nada cando vieron que no dicionario da Real Academia da Historia, da Real Academia de Historia, se decía que Franco non era un dictador. Aí non salporizaron nada, verdad? Non trouxeron unha iniciativa no mesmo sentido para rectificar. Fixou a presión e rectificouse. Pero vostedes estaban totalmente de acordo coa definición de Francisco Franco casi como anxo, como un apóstolo. Porque vostedes están rendendo pleitesía a esa memoria infame dos vencedores. E nós, desde logo, non compartimos ese casus belli que traen vostedes con respecto á iniciativa de Álvaro Cunqueiro. Álvaro Cunqueiro ten todas as cualidades literarias. E, como dixo o voceiro PSDG, non é o mesmo ser un escritor que vive, convive en época franquista baixo as gadopas da censura franquista, que ten que facer todo o posible para sortear esa censura e para impoñer as súas ideas a pesar das tesoiras do que estaba gobernando esta Xunta de Galicia, non hai moito, que era Manuel Fraga, que era o autor das gadopas, e había que sortealo de forma inteligente para que a censura non mutilase a creatividade. E outra cousa é ser un escritor adepto ao réxime. Eso é outra historia. Pero non imos caer niso. Pero vostedes traen isto para deleitarse e para arruinar un proceso de cambio, transformación, e a través dunha filtración de medios de comunicación sistémicos, que pertencen ao sistema e que, polo tanto, se nutren do sistema e non queren renunciar ás prebendas que lle dá o sistema. Por iso temos unha comunicación, por desgraza, masiva, enlatada, dirixida e, ás veces, falta de liberdade, porque, lóxicamente, son empresas e as empresas sabemos a que están xogando. Polo tanto, vostedes cambien e apliquen a Lei de Memoria Histórica Cativa, anulen as sentenzas que aínda pesan sobre as vítimas e os seus familiares,
contribúan a que se ergan por parte da administración pública os osos mortos nas fosas, que se faga luz, que chegue a luz para que as familias podan ter reparación e xustiza de verdade. E entón, nese momento, poderemos quizás estar de acordo en que vostedes sí queren algo de memoria, algo de xustiza, algo de reparación sobre o que aconteceu neste país e sobre o que viviron e padeceron as vítimas, os familiares dos vencidos, o que chaman vostedes os vencidos, para poder reparar a súa memoria. Iso é o que nos queremos, e non iniciativas de papel cartón, que o único que fan é vampirizar o que supuxeron Álvaro Cunqueiro e outros escritores que traballaron en época franquista. Iso é, vostedes son uns vampiros culturais, e por iso traen esta iniciativa. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Ron. Grupo autor da proposición.